O Himno de España abriu na mañá deste 2 de outubro o acto institucional en Lugo polo Día da Policía Nacional. Esta data tan especial na que o Corpo honra os seus patróns, os Axos Custodios, reuniu no Círculo das Artes a representantes de outros corpos e forzas de seguridade do Estado de Defensa e numerosas autoridades da provincia. Entre eles, o presidente da Deputación, quen participou na entrega aos axentes que foron condecorados pola Dirección Xeral da Policía coas 11 medallas ao mérito. Os actos comenzaron antes cunha misa celebrada na Catedral de Lugo.